pero que estamos no mellor momento para tamén, a partir da consolidación destas estruturas, dar un gran salto adiante e que a maxia, como queremos todos, pois a maxia galega, a maxia de Galiza, pois estea nun nivel punteiro a nivel mundial. O noso segredo parte da nosa unión e das persoas que saben escoitar a mensaxe. Galiza acabará sorprendendo cos seus magos e acabará sorprendendo coa súa capacidade creativa no mundo da cultura e nese ámbito de Europa no que estamos integrados. Debe ser algo da bruxería, das bruxas do tempo, aqueles en que se decían que había bruxas en Galicia. É un pouco de todo, é o espírito galego. Eu non sei, será como de vello había aquelo das meigas, de que a ver ailas. Bueno, temos un mundo en Galicia moi máxico, con todas as lendas que nos acompañan. Ao principio recoñezo que intentei pillar algúns trucos, pero despois xa é un momento en que te envolve todo e que xa te deixas levar realmente. Intento ver cal é o truco, pero nunca o consigo. Ainda que a xente pense que se ven os trucos, pois como podes ver non se ve absolutamente nada, nin de atrás nin de adiante. É dicir, ves a magia igual que se ve desde a partida. Ladies and gentlemen, damas e caballeros, señoras e señores. ¡Qué nervios! Es un momento complicado. Punto de salir, punto de triunfar. El micro que petardea al mío vamos a cambiarlo, a ver si podemos. Teña que salir xa, o sea, moita maxia. Seres privilexiados, entre outras razóns, porque imos a sair a facer o que nos gusta. Se eu fose maga faría rir a xente. Partiría unha persoa en dous. Faríame desaparecer a mí mesma. Moitos máis espectáculos deste tipo, por exemplo. Poder tocar unha estrela. Pois eu son Monse e creo na maxia. Pois son Ana e creo na maxia. Eu son Ignacio e creo na maxia. Eu son Antón e creo na maxia. Christmas, just like the ones I used to know.